moi boas. Hoxe vou a reflexionar sobre algo tan importante ou máis que aprender a tocar a gaita. Eu levo máis de 30 anos dedicado a formar grupos. Digo a formar grupos nos barrios. Estás nun centro cultural, veñen os veciños, que non son gaiteiros, son veciños. Non son músicos, por norma xeral. Son fillos, papás, avós, aboas, mamás. E ensinámoslos, collemos unha flauta, empezamos a tocar 4 cousiñas, mercamos unha gaita, montamos un grupiño, e logo de un ano, 2 anos, ese grupiño pois xa vai a tocar a churrascada do barrio, a Foira San Juan, a Sardiñada, e co paso de uns anos xa ese grupiño, xa un grupiño xeitoso, un grupiño digno de ver. Entón xa empezamos a querernos Milladoiro, o Luar na Lubre, e váixenos a perola e ao cabo de entre 5 e 10 anos mandamos o grupo carallo. Isto é unha, a ver, de forma sinxela, isto acontece en casi todos os grupos, salvo que sean agrupacións máis profesionais, non? Pero as agrupacións dos barrios, na miña experiencia, funcionan así. Non donde eu dou clases, sino no barrio do lado, no do lado, todos funcionan así. Empezamos por montar un grupiño de gaitas e acabamos perdendo a perola. Bueno, cos centros culturais pasa unha cousa moi parecida. É dicir, eu, ainda que son un rapaz, nací no ano 70, e no ano 80 o Centro Cultural de Comesaña, que era onde eu estou vinculado, o levaban os veciños fixeron o Centro Cultural. Non cabe dúda que o Concello e aqueles estamentos aportarían algo, pero os ladrillos, as obras do Centro Cultural, as actividades eran feitas por os veciños. Os isto está en desuso, é dicir, nos centros culturais costa mogollón que aparece unha nova directiva para facer un traballo, para coller. Iso tamén implica moitos detalles, aquelas bellas directivas que non deixaban que nadie viñera a coller o seu traballo porque parecía que o centro cultural é seu. Isto dá para un debate inmenso, estou simplificando todo. Vale, eses 30 anos dirixindo grupos, batallando con distintas directivas que entran e cada un funciona a súa maneira, fai que teña que amosarme non só como gaiteiro, senón como político. Eso quere dicir que me vou presentar ás eleccións? Non me vou presentar a ningún lado, son un burriño, non teño estudios para ser un... Iso é o que pasa, que cando un político sin estudios, sin escrúpulos, entra nun cargo, pois pasa o que pasa o que vemos, hai que estar preparados para ser político. Pero iso non implica que dende a nosa individualidade, gusto ou non, que iramos ou non, fagamos política. Eu fago política cando me sento nunha mesa con unha directiva. A directiva trae unhas pretensións e o mellor nos tiñamos outras. Por que nos tiñamos outras? Os primeiros estatutos que eu coñezo, aqueles estatutos que se facían no ano 80, decían que a música tradicional e o baile galego había que defendelo, ensinalo e divulgalo. Iso entraba en todos os estatutos dos centros culturais. Ese non sei o que entra, pero ese punto entraba en todos os estatutos de calquer centro cultural. A música, a tradición oral, o baile, iso había que, primeiro, recuperalo. Se fixe un fondo de traballo de recuperación. Penso que aí os que fixeron o traballo non hai nada que decir. O traballo está recollido, hai que buscalo, pero está recollido. Pouco hai que recoller. E logo divulgalo. Nunca se falaba nese artigo que tiña que dar beneficios ao grupo. Un grupo non se fai para dar beneficios, ou polo menos beneficios económicos de ano en ano. Dice, cando montamos unha escola, non montamos para que a escola de beneficios, que dará beneficios serán os alumnos o día de mañán, estando preparados
atendendo a todo o que teñen que atender. Ese é o beneficio. Pero en principio non podemos ver a escola como algo que dé un beneficio. O beneficio é cultural. E iso que estamos empezando a non comprender. Temos que defender o noso, temos que divulgalo, pero non podemos facer, como últimamente me atopei con algunhas directivas, de que se dá números rojos. Claro, eles fan as súas contas, as contas da lechera, e dalles números rojos. Polas miñas contas non dá números rojos. Polas miñas contas, un grupo que cada 15 días ten un acto no Centro Cultural e enche a cafetería do Centro Cultural non pode dar números rojos. Que ocorre? Que esses beneficios non se poñen a conta. Cando un grupo vai a facer unha actuación da Diputación Provincial que dan 250 euros por levar a 20 veciños a dar 4 voltas por un barrio, iso non dá, pero non dá. Pero claro, temos que mirar eses 250 euros que entra da subvención de non sei que cando entra a final de ano, repartilo entre 20 ou 20 e tantos veciños que foron a facer o chollo. A como sale? Sale a nada. É ridículo. Como non vou a ser político? Que é o que quería plasmar neste vídeo. Teño que ser político. Eu me viña un veciño mal encornado, mal encarado, e eu tiña que facer política con el. Me ven un pai dun rapaz, unha raparija que ten un problema no grupo, non sei que, e eu teño que facer política con el. Me ven o presidente ou o secretario de turno que quer facer isto que eu non considero, teño que facer política con el. É dicir, a política é indispensable en calquera vida. Non podemos decir, non, que eu non sei política, non, ti non te mollas, ti non te estás mollando, e é respetar. Pero ese que non se molla non pode dicir a virnos, os que levamos traballando toda unha puta vida, se podemos ou non podemos facer política, se temos que tocar a gaita e nada máis. Non, eu toco a gaita e teño que exercer, teño que ser activista políticamente, pero non na política de Pedro Sánchez, da señora Ayuso, na política do barrio, na política do individuo. Esa política é super interesante, e esa política move o mundo, move as familias, move a sociedade. Non podemos decir que non se pode falar de política. Eu posiciono-me como un comunista do ben común. Logo, cada un pode dicir, comunista Marx, Cuba, Rusia. Comunista do ben común. O ben común. Eso que nos beneficia a todos. Esa é a miña postura. Esa é a miña postura política. Non é máis. Non podo comprender como está o mundo, non me gusta, igual que a vos, a nadie lle gusta un sistema corrupto, un sistema injusto, un sistema de guerras. A quen lle gusta? Non lle gusta a ninguén. Bueno, como non nos gusta, temos que posicionarnos, e eu posiciono-me no lado que penso que para min é o correcto. Entendo que hai moita outra xente no outro lado que pensa que eu estou no lado incorrecto. Eu penso que sí, eu penso que estou no lado correcto, e o lado do máis débil, de axudar, igual que axudo a un pai que ven a tocar a gaita sin ser músico, sin ser nada. Teño que axudar sempre máis débil. Cando entro en un grupo e o grupo está cheo de galos, o primeiro que fago, e están meus alumnos e meus ex-alumnos aí para decir, o primeiro que fago é desfacerme dos galos. Non quero traballar con galos, eu non traballo con galos, para galo eu teño a miña política, teño a miña forma de funcionar, e me foi ben, hasta hoxe me foi ben, non teño dúbidas, non estou frustrado en canto á vida política que tuve, a vida social que tive e que sigo tendo. Polo tanto, estou no bo camiño. É unha reflexión. Non a todo o mundo lle gusta que Hachía fale de política, mellor que toca a gaita que este calado. Non, eu sempre que subín a un palco, que vi un micro e está un político invitado, eu sempre lle dixen ao político, comprométase. Non é só vir aquí e sentarse a mirar un grupo. Hai que apoiar o grupo. Hai que apoiar económicamente a ese grupo. A ese e a todos. Sempre dixen, nunca me cortei. Por lo tanto, non me vou a cortar no que coiro que me teño que posicionar de forma política. Seguirei amosando vídeos, tocando a gaita, ensinando, non me nego a ensinarlle a ninguén, non me nego a falar con ninguén,
da que me considere enemigo, solo é iso, respetar unha posición. Nesta canle non suelo falar de política, pero sempre deixo algunha mensaxe política. Por lo tanto, paciencia, e do mesmo xeito que podo estar reflexionando eu, me gustaría que reflexionara moita xente. Por certo, este lunes que ven hai manifestación en pro de Palestina. Vale, esa manifestación en pro de Palestina non é en pro de Palestina e en contra de Israel en este caso, é en pro de Palestina. É dicir, necesitamos parar isto. Foi unha salvasada o que fixeron, pero bueno, hai que dudar quen cometeu ese atentado, como se cometeu. Non pode ser esta masacre que está acontecendo, e somente se o povo di non, os políticos van a actuar, se non, non. Meu compromiso ahora mismo é que a actualidade política está con Palestina. Temos que parar isto. O luns, en todas as cidades de Galicia, hai unha manifestación pacífica en pro de parar isto. E, bueno, vémonos en Vigo ás 8 da tarde. Veña, ánimo a todos.